A sesión comunícase que o pleno vai ser grabado e reproducido nas redes sociais do Concello. Parte resolutiva. Primeiro punto, acordo plenario de aprobación do Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servicios de Competencia Municipal, Plan Único de Concellos pós-2025. Vale, conforme consta na proposta, por un lado temos a chega do 2025, importe 299.746,80 euros, que va destinado 59.207,02 para gasto corrente, mellora do tramo final da rúa Río Ferrol con pavimentos de formigón e canalización de redes purgués e saneamento por un importe de 179.567,01, a pavimentación ao son dentro do Linde con Corcubión ata a rúa de San Roque, que comprende a pavimentación de aglomerado na rúa de San Roque, o saneamento dun tramo de vivendas e a pavimentación con tratamento asfáltico ata o remate con Linde con Corcubión, por un importe de 60.972,77 euros. O saneamento na zona da Baixo de Canosa por un importe de... hasta aí era a chega de 2025. Agora, a chega provincial de 2024, 290.930,72, que o saneamento na zona de Baixo de Canosa por un importe de 48.046,67 euros, a mellora nun viario en Botellóns, Camiños Chans, por un importe de 48.376,54 euros, e o acondicionamento da rúa da Flor hasta Raíces, que comprende a mellora do pavimento, execución de vigas rúas, recollida de pluviais, conexión de parte do saneamento e canalización do alumeado por un importe de 194.507,51 euros. E no post complementario, a mellora da rúa Buenaventura Castro Rial, que comprende a mellora do pavimento, execución de vigas rúas, recollida de pluviais, saneamento, canalización de alumeado e instalación do mesmo, así como a execución de 2 pasos de peóns elevados por un importe de 187.078,15 euros, a remodelación da Praza de Lires coa construcción dun parque infantil e dun miradoiro por un importe de 119.550,09 euros, o abastecemento da auga de Lobelos da Riba por un importe de 56.088,65 euros, a pavimentación da pista que vai a antiga Escola de Ures por un importe de 30.399,91 euros e pista Monte de Sembra por un importe de 43.209,79. Alguna intervención por parte do Partido Popular? No. Por parte de Mena? Non te dicirá. Ben, nos orientamos que vamos a votar a favor da proposta. Non coincidimos un 100%, é ata normal, porque creemos que na política, como en todo na vida, hai cuestión de prioridades, e nos pensamos que é algo aí que acaba usted de enumerar, pois digamos que non é prioritario diante de outras necesidades, e así, repito, que coincidimos con moi boa parte das obras propostas, e, por tanto, votamos a favor. Simplemente, pois, por recordar e tamén lamentar que non estén incluídas dúas obras das que se falou no anterior mandato, que foi aquela recollida daquel saneamento nos chalés de Bazarra, nos ousos de Bazarra, que quedou aí pendente, porque xa pasaron dous pós deste mandato, e tamén aquel abastecemento de auga en Mures daquelas casas de arriba que no verán teñen problema para ter auga de traída privada, da traída dos vecinos. Lamentamos que non estén esas dúas, que non se vayan a facer, ainda así, repito, e adianto, como dixo, voto a favor e que coincidimos con moi boa parte do plan proposto. Por tanto, o noso voto vai ser positivo. Con relación á obra, a primeira que di das vivendas de Bazarra, é necesario, ao igual que o que pasou con anterioridade, que é necesario a autorización das propietarias dunha da finca por onde ten que pasar por ali o saneamento, que é a única forma de execución. En todo caso, dentro de ese proxecto de humanización que se está a redactar por parte da Consellería de Infraestructuras, a ver como recollen nesa zona e se hai outra posibilidade sen ser con esa autorización. Por parte independente. Desde Independentes por C manifestar o disgusto por variar a elección das obras do POS. Ben é certo que o Goberno ten maioría absoluta, fai o que quere, como é o caso,
pero consideramos que de outro xeito sería máis democrático, pois facendo unha comisión de debate como se fixo noutros momentos. Todas as obras evidentemente son necesarias, destas algunhas non necesarias, contentos porque se fala no medio rural ao saneamento de Canosa e o diario Botellón nos Camiños Sans, que nos parecen obras moi importantes. En a zona urbana de C destacaríamos a de Raíces, que é moi necesaria do son. Lóxico, entendemos que destinar unha parte dos gastos dos cartos do POS ao gasto corrente, porque, do contrario, sabemos que é imposible cubrir os mesmos. Por lo tanto, o noso voto vai a ser a favor. Sometemos a votación. Votos a favor? Punto 2. Aprobación do Plan Provincial de Cooperación ás obras e servizos de competencia municipal COS adicional 3-2025. Aquí o importe de 105.792,99 euros e ten que ser destinado a gasto corrente por obriga. Unha intervención. Entón, sometemos a votación. Votos a favor? E levantase a sesión.